Pois aquí estamos con José Manuel García Mosquera, que é o presidente dos Libreiros de Ourense, e aquí estamos os autores, os libreiros e os editores, todos xuntos nun pack maravilloso que se chama Cultura. Que che parece o arranque? Efectivamente, aquí estamos los representantes dos libreiros de Ourense para apoiar, como non podía ser de outra maneira, os autores ourensáns, que son, como dicía o xa mañá, cando arrancamos ás 12 da mañá, o máis importante para nós son os escritores, porque sin eles nós os libreiros non viviríamos. Nós vivimos dos libreiros que escriben dos autores que escriben as súas obras para nós venderon nas librarías. Bueno, isto arranca con forza, non? Efectivamente, arranca con moita forza, xa pola mañá houve moita xente, pola tarde tamén sabedes como está o ambiente, que hai moita xente, e para nós é moi importante apoiar, como non podemos ser de outra maneira, apoiar os autores ourensáns. Bueno, vai ser tamén mañá outro novo día, verdade? Como tedes organizado? Efectivamente, mañá os libreiros de Ourense, 10 librerías, saímos como todos os anos á Rúa do Paseo, e estes autores irmos a acompañar tamén, estarán con nós na carpa que poremos na Rúa do Paseo. Este ano, da que o día do libro é o 23, imos alongar a data, e o 24 tamén estaremos os libreiros. Estaremos os libreiros e tamén estará unha mesa cos autores de Ourense acompañándolos e vendendo libros. Bueno, algo que nos queiras engadir, que necesites comunicarnos? Pois que a xente se acerque, tanto hoxe no centro comercial, no tempo que queda, como mañá a domingo, día do libro, que é o propio día do libro, e o luns que tamén estaremos, que nos visiten, que ali teremos libros para todos. Un libro é unha rosa. Viva a cultura. Moitas gracias. Viva a cultura.